Na súa gran festa anual, o ciclismo galego coroa os mellores nas probas do calendario autonómico durante 2017. Preto de 50 corredores recibiron o seu recoñecemento como vencedores dos rankings da Federación Galega de Ciclismo. Estas clasificacións premian a regularidade ata en 6 modalidades. Para nós é un orgullo ter a gala do ciclismo galego. Lalín é unha vila, un concello no que temos moitísima actividade deportiva, aparte do ciclismo tanto de carretera como de enduro gusta de ter moitísima afición, temos grandes campións como Javi Busto e polo tanto para nós é unha honra recibir a gran familia do ciclismo aquí en Lalín sempre, non? É algo que está latente en Lalín, que empeza a surxir, que é algo que non había unha escuela, non había unha canteira de ciclismo, non había unha tradición ciclista, digamos. E agora cada vez máis, bueno, pues, a organización da Lalín Bike Race, que esta vai ser a terceira edición, vai a pasar a ser un Open de España de ultramaratón, pues cada vez estamos atraendo máis o ciclismo a Lalín. E bueno, esperamos que estos anos pues siga aumentando e se empecen a animar chavalitos e empece a medrar aquí. ...40 medallistas nos campeonatos de España, eu creo que xa o din todo, non? Porque son moitas especialidades, o ciclismo abarca un compendio de especialidades, todas que ver coa bici, pero que hai unha para cada persoa, o sea que se adapta moi ben ás circunstancias e ás características de cada un, entonces 40 medallas eu penso que é unha cousa moi admirable e encima este boom que lle acaba de dar Borja ao ciclismo, eu penso que foi un favor que nos fixo a todos e ao ciclismo en particular enorme, porque tuvo unha repercusión mediática increíble. Entón o deporte, a parte de exixencia de todos a constancia, a voluntade, o afán de superación, que encima se vexa esa inclusión, pois eu penso que é maravilloso. Os gañadores en BTT Enduro foron José Manuel López Vaqueiro, Borja Caneiro, Raúl Fernández, Desiré Duarte, Mauro González e Nicolás Carrera. 7 gañadores do ranking de descenso: Marco Martínez, Alejandro Paz, Alejandro Ledo, Bárbara Iglesias, Marco Veiga, Diego Félix Álvarez e José Manuel Verdía. Tamén se entregaron 14 mencións especiais. A do Premio Ciclismo Seguro foi concedida a Etel Vázquez, conselleira de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia. O galardón recolleuno Francisco Menéndez, director xeral da Axencia de Infraestructuras, que explicou a posta en marcha do programa Rutas Ciclistas Protexidas. Trátase dun plan que coa Garda Civil e coa Confederación Galega de Ciclismo se identifican ata agora tres rutas ciclistas por provincia con presencia habitual de ciclistas deportivos. Tratase de prestar máis atención por parte, por un lado, da Garda Civil de Tráfico, no sentido de ter máis presencia disuasoria, no sentido de que se respeten máis as normas de circulación, e por outro lado, pois tamén para que as administracións titulares das vías pola que pasan esas rutas ciclistas protegidas tamén estemos máis atentos a cuestións que se poidan mellorar nelas, non? Sabendo que é unha iniciativa pois a medio prazo no noso caso, pero que pouco a pouco tamén nos vayamos sensibilizando desa cuestión. Hoxe mesmo pois transmitíanos a importancia de tentar manter limpas as beiravías, non? Que, bueno, pois é certo que é algo que nin sequera estaba contemplado nos contratos de conservación de estradas, é algo que se pode plantexar para o futuro. As outras mencións especiais que se entregaron neste primeiro bloque recaeron na actual campioa de Europa de BTT Ultramaratón, Teresa Barreira, Supermercados Freud, Juan Martínez Rey, Gran Fondo Ézaro Costa da Morte, Sinesio Vázquez e Anova.
Os rankings autonómicos de estrada tiveron como vencedores a Javier de la Fuente, Iago Alonso, Miguel Montero, Paula San Martín, María Correa, María Jesús Barros, Carla Fernández, Miguel Ángel Mera, Aser Estevez e Jorge Suárez. Encargáronse de entregar os premios Gustavo César Veloso e Samuel Blanco. O humor correu da conta de Pepo Suevos, que explicou a súa particular versión do ciclismo. Cos trofeos como gañadores dos rankings galegos de BTT Maratón fixéronse Diana Blanco, Isabel de Picoaga, Rubén Atrio, Brandán Márquez, Francisco Xavier López e Carlos Otero. Cambio de disciplina no BTT, agora a XCO con José Ramón Castelo, Alejandro Trasbach, Iván Pereira, Raúl González, Manuel Parada, Nuria Senra, Adrián Barros, Alba Arias, Marco Lema e Noela Sá. A temporada 2017 de ciclocross constou de 14 probas, 13 da Copa Galicia e o campeonato autonómico. Os triunfadores foron Javier de la Fuente, Manuel Armada, Luciano Carretero, Noela Sá, Miguel Rodríguez, Jorge Suárez, Andrea García, Isabel Castro, Montserrat Martínez, Irene Trabazo, Iván Feijó e Adrián Valverde. A Federación Galega de Ciclismo tamén quixo recoñecer a todos os seus corredores que durante o 2017 subiron ao podio dos campeonatos de España nas diferentes modalidades. Un excelente ano superando a trintena de medallistas. Ata en 10 grandes citas estatais houbo representación do noso ciclismo no podio. Por última vez na súa carreira recolleu este diploma Eva Castro, a corredora galega máis laureada deste deporte e que ao remate da pasada campaña decidiu colgar a bicicleta despois dunha dilatada traxectoria como especialista en descenso. Seguindo coas homenaxes aos medallistas nos campeonatos de España, subiron ao escenario os subcampións de relevos por equipos na clase H do ciclismo adaptado: Iván Manuel Montero, Miguel Ángel Alonso e Ángel Plácido. Máis corredores que pisaron os podios estatais, os especialistas en enduro Nicolás Carrera, Toni Pérez e José Manuel López Vaqueiro. Outro evento no que se acumularon os éxitos foi no Campeonato de España de Ciclocross 2017, con 5 medallas, entre elas o bronce de Luciano Carretero, a prata de Samuel González e ouro da selección de Galicia de Team Relay. A corredora de BTT Maratón, Susana Alonso, foi unha das galegas que se adxudicou a clasificación final dun Open de España. En total, os representantes autonómicos rubricaron 20 podios nos certames estatais do ano 2017. Un sensacional balance que duplica o acadado o ano anterior. 4 destas posicións de honra pertencéronlles aos corredores de BTT Maratón, 2 aos de ultramaratón, 5 aos de enduro, 4 aos de ciclocross e XCO e 1 aos ciclistas de handbike. Sobre o tema que máis preocupa o mundo do ciclismo, o da seguridade vial, falaron Francisco Menéndez, director xeral da Axencia de Infraestructuras, Jesús del Río Camaño, capitán do sector de tráfico da Garda Civil en Galicia, e Juan Carlos Muñiz, presidente da Federación Galega de Ciclismo, que incidiron na importancia de que os condutores respeten a distancia de seguridade de 1,5 metros cos usuarios da bicicleta.
A deputada provincial de Deportes da Deputación de Pontevedra, Chelo Besada, entregou o premio Ciclismo sen Barreiras ao Clube Ciclista Ponteareas e o encargado de recollelo foi o corredor do momento en España, Borja Gómez. O ponteareán converteuse no inicio deste ano 2018 no primeiro ciclista con síndrome de Down que compite no Campeonato de España de Ciclocross defendendo as cores da selección de Galicia. Borja levouse unha das maiores ovacións da gala nun acto que baixou o pano co segundo bloque de mencións especiais. Entre estes recoñecementos estivo a emotiva despedida da campeonísima Eva Castro, que no seu adeus oficial gozou do recoñecemento de todo o ciclismo galego. Malia que se retira, Eva Castro seguirá participando no DHU Vila de Sarria, elixida como mellor proba deportiva do ano 2017. Máis mencións especiais para Martín Lestido, gañador das 2 voltas galegas de amateurs, para o campeón de Europa Máster 35 de maratón, Javier Busto, para a Asociación Deportiva Avanza e para a Delegación de Vigo de La Voz de Galicia. Galicia hai 58 federacións e evidentemente o nivel de exigencia física non é o mismo en todas. Entonces eu, pois home, como atleta que fun, eu admiro moitísimo aqueles deportes onde a exigencia física é tan alta e tan intensa, non? E o ciclismo, pois, é unha delas. A verdade que é moi positiva, non? É unha festa, unha gala onde a verdade que facemos este recoñecemento anual da tempada de todas as temporadas das modalidades ciclistas. A verdade que foi unha gala emotiva e moi amena. 130 galardóns, máis de 40 mencións e sobre todo recoñecementos a eses campeóns de España, subcampeóns, eses bronces. E a verdade tanto a nivel de ranking, a nivel de campeonatos galegos ou campeonatos, a verdade que un bo palmarés. O primeiro que ten que saber alguén para saber que existe un risco ou a presencia de outro usuario é ter claramente consciencia da súa presencia. Por lo tanto, a visibilidade importantísima, elementos reflectantes importantísimos, cores vivos na roupa deportiva importantísima, por outro lado, esa lembranza da mensaxe do 1,5 metro e das normas para adiantamento, que tamén hai condutores que as descoñecen ou non son conscientes e que dende o colectivo ciclista pois tamén se lembra habitualmente para que sexa unha mensaxe que mesmo apareza na sinalización destas rutas ciclistas protegidas.